Hoxe, 21 de marzo, Día Mundial da Poesía, desde a Deputación de Pontevedra percorremos simbólicamente o mundo para celebrar as poetas feministas da historia que foron reivindicando a igualdade desde a escrita. E facémolo da man de 4 grandes autoras galegas herdeiras desas referentes que unimos baixo o icónico verso Nos tamén navegar. Escoitamos as voces de María Xosé Queizán, Yolanda Castaño, Doris Tembrás e Chus Pato. Comezaré en un texto de Alejandra Pizarnik, Los trabajos y las noches. Para reconocer en la sed mi emblema, para significar el único sueño, para no sustentarme nunca de nuevo en el amor. He sido toda ofrenda, un puro errar de loba en el bosque, en la noche de los cuerpos, para decir la palabra inocente. O siguiente texto que leerei pertence a Antía Otero, o seu libro Retrovisor. Engulo hoteis, museos de arte contemporánea. E cando non estás, remítome á reivindicación de elevar as pestanas, de ollar as esquinas, os espazos ocupados polo descoñecido. E para rematar, un texto meu do Pouso do Fume. Os demais pasan, e ti, apoiada na corda, deixaste negativar, revelada con vapor de mercurio. No corpo, algo de ferro fundido, de cada bombollado, de fume extinto. Os outros non saben, pero miran de esguello a que desafía a gravidade.